Estábamos dando agora as ceas e nada, decatámonos dos novos buratos que hai na nave, o sea, desta parede que antes non había tantos, ainda que a verdade é que está super deteriorada, como vedes. E que se ven as pedras do interior de... Mira, Mira. mira de como se desfai. E que só o roce dos animais fai que se desfagan as paredes. Todo por qué? Porque ten o canalón metido por dentro da nave. Esta nave está unida á palleira que hai detrás e a auga escorrega por esta parede. En vez de estar por fora o canalón, pois está por dentro e eso, escorrega por aquí. E sabedes como está toda a parede. Que esta preocúpanos, claro que nos preocupa, pero non nos preocupa tanto pois porque vai a dar a palleira e a un patio interior da casa. Bueno, vedes por aquí todos os buratos que xa están tapados de outras veces que xa vos temos dito que estamos seguido así tapando buratos, xa vedes con distintas cores de cemento feito de moitas veces, pero agora a que nos preocupa é esta outra parede de aquí, que sabedes todos os buratos que ten e que se desfán os ladrillos solo con rozarlles. E por que nos preocupa máis esta parede? Porque esta parede dá á rúa directamente, isto dá á carretera. Isto é un lado da nave que non se abre, logo ten outra porta que dá ao terreno. Mira, aquí vedes buratos xa tapados de outras veces, pero que non paran de salir buratos novos, grietas. Está que calquera día nos cae en riba, isto, e os animais, que é peor. Entón, nada, esta é a urxencia que temos, que non é ninguna broma, que pode parecer que queremos darlle máis presión para tal, pero que acabamos de toparnos isto e que estamos alucinando, porque claro, son animais grandes, cos cornos, unha patada, calquera golpe. Isto de aquí, nesta ventana, gustalle moito vixiarnos a Julio, e imaginamos que foi el, o touro, o que fixo estos buratos cos cornos, frotándose aquí simplemente, porque sabedes que é cuestión de frotarse, o sea, que se desfai o roce, o sea, é increíble.